Vamos co primeiro sketch da noite, último sketch do ano. Vamos falar como se acaba o ano mañá e todo, como se dice, todo indica que vai vir outro despois. Vai haber xente que vai ir, ao mellor non o día 1, pero vai ir... Esta é a maneira de presentarse nun platón. ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? Vas para a cama. Deítate. Quitar zapatillas, polo menos. Aí. Xa que non quito os calcetís. Os calcetís, non? No. Hai moita xente que ao mellor ten pensado como arrancar o ano ben apuntándose no xinasio. Xinasios hai, abren cada día un. E cada vez abren máis cerca da casa, a ver se te joden, a ver se te pillan. Aquí neste país só se abren ximnasios, kebabs e as lavanderías estas para ir lavar a roupa tú solo. Que estas lavanderías teñen sentido ahora porque hai móviles. E podes estar con móvil mentras lava, porque senón que facías antes ali, mentras lava a roupa. Vale, xinasios, vamos falar dos xinasios. Estás listo, Juanra? Tranquilo, cando te me digas. Este é o home que está na casa e agora vai entrar a súa muller, a grandísima Eva Iglesias. Lázaro, Que? estuve eu pensando se lle regalamos a túa irmán unha colonia, darase conta que é porque cheira mal. Non, pregunto. Pregunto porque túa irmán moi lista, non é? E igual non pilla a indirecta. Ni hao ma. Ni hao ma. Fostes á bodeja xa, estuveste a beber viño. Fostes á bodeja. Estou estudiando chino. Estás estudiando chino. Sí, sí. Díxenche, hola, como estás? Ajá. E como se di en chino? Hasta a cona. Mira, aí como se di, ó. A ver. Home, Nin idea. Que nin idea. Debe ser un nivel B2 e aquí debe ser un nivel B2. Propúxeme estudiar unha lingua nova este ano. que estás falando? Que me propuxen estudiar O unha sea, lingua nova este propuxestes de estudiar unha lingua nova e estudias chino. Non estudias como unha persona normal, inglés. Non, chino. Por qué? Por qué? Porque así, cando os chinos gobernen o mundo, podes mirar a cara e te dicilles non os puedo ver delante. Pois eu digo-che unha cousa. Este ano estou contenta porque cumplín o meu deseo, o meu propósito de deixar de fumar. Se te vin hai 5 minutos fumando a escondido. Bueno, e deixeino xusto antes de que acabara o ano, ou non? Deixeino. Bueno, eu tamén prometín algo. Que íbamos pasar máis tempo con miña nai. Bueno, tranquiliño, a ver. Tampouco hai que cumplir todas as cousas que se din, vale? Ahora vamos dormir. Deixa o chino, deixa aí e a dormir. Ai, bota pa lá, ó. Bota pa lá. Madre que me parió, ¿qué hay? Hay un árbitro na habitación. Lázaro. Son Ernesto. Hola,
Ernesto. Ernesto. O do gimnasio. Ernesto do O gimnasio. do gimnasio, bíceps, tríceps e codornices. Ernesto. O do gimnasio. O do gimnasio. Busca algo. No. Ah, non te veo aquí á nosa casa. O seu home, Lázaro, Sí. veu o día 2 de xaneiro, veuse apuntar ao gimnasio. Sí. E que pasa? Non lo hemos vuelto a ver. Acaba mañá o ano, ainda non o vimos por ali. Lázaro. Lázaro. Que me están contando aquí? O Ernesto. Que dis que non fostes en todo o ano ao gimnasio? O do gimnasio, Ernesto, do gimnasio. Ernesto do Gimnasio? Que gimnasio? Non sei nada. Ainda non despertou, hai que despertalo. É que me... Ernesto do gimnasio, ao que non fostes ni unha sola vez en todo o año. Lázaro, Este está non queríamos que acabo o ano sin poder pasar por ali máis que seña para ir mexar ao baño ou algo, sabes? Que seña para ver as instalacións. A ducharse ou algo. Pero ahora da igual. Ahora da igual. A estas alturas dame de baixa xa para 2026. Pero queremos que veña ali, que podemos para darlle as gracias a usted. Dar as gracias, por que? Home, darlle as gracias, isto foi un chollo. Pagou 60 euros cada mes, non veu, ni gastou ducha, ni gastou nada. Isto é unha maravilla. Gracias a él, podemoslle comprar unha máquina nova de... O que está por detrás deste. Que non é cuádrices. Sí. Este, hombre. O de atrás. Codornices, este. Sí. Vale. Podemos comprar unha máquina que é a máquina que usa Paquirrín para estar en forma, Aquí usa Paquirrín. Pois a Paquirrín non lle foi moi alá, non? Pois imagínate se non tuvera a máquina esa. Como estaría ese señor? Sí, é verdad. No? A mí se me cansa oír a palabra gimnasio. Que me cansa oír a palabra gimnasio. No, pero eso é acostumbrarse. Eso é como... é costumbre. Ao principio costache, porque parece que non estás cómodo. É como ser parexa de Risto Mejide. Ao principio parece que aquilo non vale. Pero despois vas te acostumbrando e xa vas quedando aí. Entiendes? Xa, Véñase pero- por ali, dá unha volta. Sí, ó, non se menos preocupe. ve. Non se preocupe, Pero que a dir, ó. vayas. A dir, por ali que... Veña, pola vexo conta- mañá entonces. Pola conta que lle trae, a dir. Verdad, Lázaro? Ten tenis. Tenis. Tes tenis? Teño, bueno. Volvémoslo mañá, veña. Veña. Eu penso que isto do gimnasio non foi boa idea, La madre que te parió. 60 euros ao mes. 60 euros ao mes, que son 60 euros por 12 meses. 720. Eso. Bueno, son moitos cartos, E non fostes ni un solo día. Pois agora vas a ir así ternés ali no gimnasio. Levántate. Levántate. Aurora, vamos, Aurora. Vamos, Aurora, dale duro, dale. Dale ahí. Pero con fuerza. Pero pégale con fuerza. Ahí. Con rabia. Ahí está, bueno, no pasa nada. Tú dalle con rabia, como si traballara... ¡Ostras! Pero, tranquila. A modo. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Hola. Ao final viñeron, Cheira aquí máis a bravío que nos baños da Isla de las Tentaciones. Madre mía. Que pasa? E veñen ao xinasio en pixama? Sí, porque viñamos con tanta ansia, porque non temos tempo que perder, temos que aproveitalo. Moi ben. Xa viñamos así en pijama. Pois, compañeiros, chegou o momento. Este é o señor que nos leva pagando o gimnasio sin vir, por exemplo, por favor. Non sabía que viña Ortiga ao gimnasio, tal. Lázaro, queremos lle dar as gracias no nombre de todos os usuarios do gimnasio. Vale? Por fin se valora o meu esforzo. Moi ben. E agora vamos a ofrecer aí, que estamos celebrando aquí unha pequena festa. Festa de Isto é Fairy,
E isto, unhos torresmos. No, como torresmo. Unhos torresmos... No, para probalos, na máis, non me colló a plata. No. Xa sabía que o deporte non era tan malo. No. A ver, o meu marido veu aquí para facer deporte, non para que usted o este cebando como se fora un porco. Pero isto o torresmo non engorda. No. Quen engorda é el. Xa. Pero isto é para coller forza po gimnasio. No, xa sei o que facedes aquí. Hombre, descubrín agora como engañan a xente aquí, Ustedes o que queren é que veñan ao gimnasio. Digo, que non veñan ao Señora, nós gimnasio. somos profesionales. Ustedes son tontos perdidos, porque o que queren é que non veñamos ao gimnasio e que o paguemos todo o ano, porque a ustedes rentalle, sí ou non? Iso é correcto. Ajá. É que mire como este gimnasio 40 metros cuadrados. Se veñen todos os socios que están apuntados aquí non colle naide. Aquí o bonito é apuntarse e non vir. Pero tú solo con estar apuntado xa parece que estás mellor, verdad? Sí, a Aquí verdade nota que melloría. eu síntome mellor. Moito mellor, hombre, te va a parar, hombre. Queres calar a boca? Sí. Pois nós daqui non nos marchamos hasta que o meu home faga deporte. Que deporte queres facer? Eu que sei. Que teria que facer o meu home para parecerse a Mario Casas, por exemplo? Non moito. De cara, díase volta. Díase volta. Tería que poñerse así. Para parecerse de cara, teríase que poñer así, de revés. Pero non falo deso, home. Porque tampouco un milagro non vamos a facer. Dijo, eu que sei, pois que tipo de ejercicios podería facer ou Hai de algo. todo aquí, o que queira. Colle, Lázaro, colle aí as pesas esas. Deixan aí o quintal. Bota aí. Colle a pesa. Pésan estas pesas. Ah, pues non se chaman pesas porque pesan, mona. Oh, que tío. É malísimo levantar peso, que pon unha cousa boa. Aí dicen que é Cuidado bueno, pero non é bueno levantar... No. É lo que lle sería bo. Pilates, por Pilates. exemplo. Que é Pilates? Pilates. Eu Oye, non quero está matar a Cristo. Pilatos, no, Pilates. Colle a pelota. Que eso refuerza o suelo pélvico se un día quer parir, ¿no? Correcto. Este home está preparado para todo. ¡Cuidado! ¡Cuidado, que zorrea! Non me faiga moito caso, pero aí cae o personaje malo a torca. Eran os dous ao mesmo tempo. Vamos a ver, non ve que o seu home é feliz. Ele é feliz pagando o gimnasio e non indo. É feliz. Para que se mete usted no medio? Lázaro, Non se- monta ali naquela bicicleta e Bueno, pedalea. bueno. Dalle ali. Dalle un pouco aí. A sudar un pouco. Vaya lle dando aí, ao mesmo tempo que lle vai dando, vai collendo un torrendo. Vai. Porque Que non así... lle dé torrendo ao meu Pero home. queimas a grasa, así como se queima a grasa. Vai collendo un torrendo. Aí está. Non ves? Ao Pedalea. mesmo tempo, é como se estás cagando e comendo un bocadillo. Parece que ya estás sempre o metabolismo movendo. A modo, A modo que lle pode dar un... Isto non chega a 2026, como siga así. Que tal? A modo. Me muero. Mórrame, por favor, Me aquí. muero. Mórrame na camilla, por favor. Me muero. Sí. Mórrame aí, que despois vayan da funeraria para levantarlo do suelo. Un jaleo. Eu daríalle unha patada para ver se está morto de verdade. Sí. Morreu. Morreu. La madre que me parió. Por que Porque se despois ríe? dixan que o gimnasio é bo. Por que se ríe? Bueno, ahora danos de baixa aí no gimnasio, fai favor. No. Usted non leu o contrato, no? Que contrato? Mire, pai. Que pon. E como vou ler o contrato se está en chino? É que o seu home veuse arriba o día 2 de xaneiro, non lle din que se apuntou o 2 de xaneiro. Dixo? Veuse arriba e dixo, eu como a Mbappé firmo por 10 anos. Pois agora vai ter que estar pagando o gimnasio durante 10 anos. Lázaro, levántate e anda. Porque ahora quen che vai matar son eu.